A programación das festas desenvolvida durante toda a fin de semana tratou de satisfacer aos gustos de pequenos e maiores. Foron numerosas as actividades desenvolvidas, aínda que as que levantaron maior expectación foron sen dúbida as actuacións musicais. Unha delas foi a actuación de Merche na Praza de España. De nuestra canción, mirado en el sofá, y ahora sigo mi camino, lo de atrás pasó. Ademais de Merche, outros artistas e grupos de éxito achegáronse tamén este ano á localidade para desfrute de moitos. Foi o caso de Treixadura, que onte domingo encargouse de poñer o broche final aos festexos. Como é tradición, na tarde do sábado a lonxa volveu a reunir a numerosos visitantes que asistiron á celebración da misa na honra da Virxe do Carme. Tras a misa, os fiéis acompañaron á patroa do mar na tradicional procesión. Na tarde de onte tivo lugar tamén a coroación das Raíñas da Flor, que congregou a numerosos visitantes no adro da igrexa. Acto seguido, as raíñas e máis as súas damas percorreron as rúas da cidade nas súas carrozas. Xa pola noite, as festas dixeron o seu adeus definitivo ata o ano que ven, coa tradicional tirada de fogos artificiais dende o peirao da localidade.